Este é o momento no que o alcalde de Vilagarcía e o voceiro do BNG asinaban o acordo que lle dá luz verde aos orzamentos da cidade para este 2025, unhas contas que ascenden a 39,4 millóns de euros e que serán aprobadas no pleno deste xoves. O BNG poñían sobre a mesa unha serie de condicionantes entre os que estaba pois o establecemento de algún tipo de gravame fiscal para as vivendas de uso turístico nunha situación especialmente delicada para a cidadanía de Vilagarcía como encarecemento da vivenda en alugueiro, e o segundo gran condicionante era o de que, estando xa no derradeiro trimestre de 2025, pois había que asegurar as inversións para poñer remate a este exercicio fiscal, digamos, e, en segundo lugar, que foran ligadas aos orzamentos de 2026. O alcalde celebra a estabilidade do Executivo Socialista apoiándose no BNG este ano e o que ven. Para aprobar os orzamentos do 25 e tamén con compromiso xa para os 26, dando estabilidade ao día a día e, dende logo, estabilidade orzamentaria ao Concello de Vilagarcía que é necesaria. En primeiro lugar, quero dar as gracias ao BNG por haber chegado a este acordo, por esta oposición que, sendo exixente, está sendo construtiva, sempre con propostas e sempre dispostos a chegar a acordos. Entre as achegas incorporadas ao documento deste ano contémplase un gravame para as vivendas de uso turístico. De alguna maneira que hai que correxir esa intromisión no mercado de alugueiro a través de algún tipo de ordenanza fiscal. O punto de partida nestas negociacións foi pois establecer a prioridade en sí. E a partir de aí hai que buscar a fórmula máis acaída e a fórmula que teña mellor encaixe xurídico. Con todo, socialistas e nacionalistas recoñecen que será difícil executar todo plasmado no documento asinado esta mañá a estas alturas do ano. De aí a importancia, din, de ir avanzando o traballo para sacar adiante no primeiro trimestre do ano que ven os presupostos de 2026.